esa ensalada de carapuchiña. Ai, dona Carapucha, que filla máis retorcida ten! E finnouse que, por acaso, onde criou vostede semellante cousa de nena? Empeñouse que fora casa da súa avoa polo camiño que está cheo de silveiras e toscos. Polo camiño das silvas, vaise magoar. Pero que lle din que non? Deille outra labazada que mira como le deixo a cara. Que barbaridade! Que mesmo? Se o seu pai quere ter un animal que morreu dunha falta de favas. Que queres que lle diga? Non a podo contrariar. Vaise pola horta do tío Manuel, é un camiño que non coñece Carapuchiña. Adiantan 5 quilómetros e non tes que pasar polas silveiras e os toscos. Eses tamén veñen por min. Que? A eses xa os entreteño eu, non te preocupes. Ademais, ese non tiña ningunha vaca pastando diante deles. Veite. Pobriño, que mágoa me dá, como caia nas mans desas dúas, vanno esfolar. Por aí, xa por aí, aí estou yo. Alto, alto, señores, a onde van con tanta presa? Perderon algo? Señora Carapucha, que sorpresa! Non ten vostede perdido andar por aquí soa polo bosque cando merodea por aquí un terrorífico lobo? Que dis que anda a comer mulleres indefensas. Que come a que, oh? Mulleres indefensas, dis. Pero por amor de Deus, se o lobiño é como da familia, non lle faría dano nin a unha mosca. Xa ten usted sinal. Ben, a burrada de Carapuchiña dela e de quen de entender. Boa ela. Pois tan peligrosa é? Pois parece unha niña encantadora, rubita, con esos ojos azules y esa capucha que le sienta también. O de Florentino, no? Pois fíjese, fíjese, esa rapaza é capaz de dobrarlle os canóns á súa escopeta. Veña, imos ao gran e menos paravadas. A ver, por onde marchou o lobo? Porque lle tedes ta manía. Oh, mi alma, que cuando termine de hablar, el cachorro se ha terminado el cuento. Veña, só, buscar ao lobo. Vengan correndo, que sodes moi lento. Pois mira quen foi falar, o rápido.